As músicas, a verdade é que as levábamos probadas moito cos nosos alumnos, porque estábamos dando educación musical, levábamos a moito tempo dando educación musical. Entón, pois, todos esos temas que eles cantaban e repetían e que máis les gustaban foron os que seleccionamos para despois gravar. Anécdotas simpáticas con Pero Gato. Bueno, pois unhas cuantas. A estadía nos estudios de música suelen ser longas e suelen dar para moito. Sí que sempre hai momentos para risas e que depois te queda. Non? Eu lembro un deles que sucedera con señora Carmen, falecida pois há un poquinho tempo. E lembro que despois de que a señora Carmen rematara a cantiga do Arao, que aparece no disco, lembro que lle estábamos intentando explicar cal era a nosa idea que tiñamos do videoclip. Cabeza e desde poñer un muñeco e que dirán os meus netos cando me vexan. Entón foron un momento moi simpático. Depois lembro perfectamente cando a señora Carmen vira o resultado, non? Que para ela era si xa é cómico, non? Porque é un pouco que se buscar ese motivo cómico. Recordo o sorriso e as carcajadas de señora Carmen vendo o vídeo.